Na miña actividade profesional, que traballei para moitos canais, nunca vin o da Televisión de Galicia. Non o vi na Televisión Española de Pedro Sánchez e nin siquiera na Televisión Española de Rajoy. Este nivel de control e de censura. Ninguén propón formatos de humor porque saben que é absurdo. A ninguén se lle ocurre facer chistes co goberno da Xunta ou con Rueda porque saben que les vai vir en contra. A censura está mal, pero hai algo que peor, que hai cando non hai censura. E non hai censura porque xa non se dá a posibilidade de molestar. Xa non só que den traballo a xente que facemos humor, e que tamén serven para facer industria. É dicir, é unha forma de que a xente coñeza os talentos, non, do seu país, non? É unha cosa que se fai en Cataluña, que se fai en Euskadi, e en Galicia non se fai. E non se fai, pois, por eso, porque non se pode opinar, e como non se pode opinar, pois non se pode facer humor. E todo humor que se faga ten que pasar tantos filtros, pois que é ou propaganda ou é simplemente non é gracioso. Hostia, que isto non é xusto. O sea, é dicir, que nós pagamos, o sea, nós tamén somos donos da Televisión de Galicia. Todo o mundo debería poderse ver recoñecido, poder divertirse, poder ver as súas opinións reflectidas. Temos como xa normalizado que a TVG e a Radio Galega pois son do PP e xa está. E bueno, pois non está ben eso. O sea, deberíamos ser conscientes de que tamén son nosos. Somos nosos medios. Sí que houve un cambio nos últimos anos e pasou unha cousa que a Televisión de Galicia pasou de ser un aparato de propaganda do PP de Galicia, pero que a chegada de Rueda o que fai é convertirse tamén nun altavoz da ultradereita, de ideas de ultradereita, dos pseudomedios de Madrid ultras, unha deriva moi perigosa. Outro día se chamaba a Vito Quiles activista contrario a la izquierda, ou unha cousa así. Nos programas de tardes, cando se fala de conflitos entre caseiros e inquilinos, se chama a empresas estas de matóns, de ultradereita, facendo publicidade dos seus servicios, que deberían ser completamente ilegais. A miña interpretación é que a perda de audiencia ven porque, por unha parte, fixeron unha viraxe cara a ultradereita que nin sequera reflicte a ideoloxía do votante de dereitas deste país, e segundo, todo o que vende a TVG ahora mesmo é ideoloxía, e non se invirten, xa non hai series, non se fan formatos infantiles propios, non hai nada. A TVG agora mesmo o que fai é copiar o peor de Telemadrid, que é convertido nun aparato ideolóxico simple e puro, nada máis. O humor ten que ser libre, senón non ten sentido. Eu quero ver a comedia que se fai neste país, quero ver as cómicas e cómicos deste país, quero rir vendo a Televisión de Galicia, quero que os medios públicos sexan de todos, e creo que temos dereito a exixilo. Queremos rir en galego e coa comedia galega.